¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Localia Vigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del director del Foro Económico, con Santiago Lago. ¿Qué tal? Buenas tardes. Boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por atender a nosa chamada. A primeira pregunta é obvia, que é o Foro Económico? A que se dedica o Foro Económico de Galicia? Pois é unha boa pregunta, non? Primeiro hai que empezar sempre falando do que é un. O Foro é unha plataforma de transferencia de coñecemento, isto que soa así unhas palabras moi técnicas. No fondo, o que facemos é falar, discutir e facer propostas sobre os problemas comuns, os problemas que temos na economía de Galicia, na sociedade galega, o problema demográfico, por exemplo, e facelo dende a independencia que dá pluralidade. Isto da independencia é difícil de sustanciar porque todos temos un punto de vista, unha ideoloxía, pero cando na reflexión introduces a persoas con diferente ideoloxía, ao final o que sae dese debate adoitan ser posicións moi ben meditadas e moi centradas, probablemente moi correctas, no sentido de que lle valen a persoas con diferentes ideoloxías. É dicir, saen conclusións nada partidistas. Nada partidistas, eu creo que isto é o interesante, é partidismo a prol do país, a prol de Galicia, non partidismo a prol dos partidos do X, Y ou Z, non? Bueno, é evidente que o tema en cuestión do que fala o Foro Económico de Galicia é sobre todo a economía de Galicia. Estamos nun momento do que se está a falar non da expresión de brotes verdes, pero sí que parece que repuntamos, que saímos da crisis, pero cando empeza a ler por aí está a ler que China, por exemplo, está a toser de novo, non? A cuestión é, a pregunta é, en que punto exacto estamos? Temos saído xa da crisis? Albergamos esperanzas de que a cousa vai para mellor ou non tanto? En que momento exacto estamos? Bueno, pois a idea é que estamos en recuperación, pero non estamos aínda recuperados. E isto é fundamentalmente porque a crise foi moi dura. Non viviu España nin Galicia unha crise semellante dende a Guerra Civil. E, polo tanto, é lógico que cando tes un choque tan forte, tardes moito tempo en voltar a unha situación que se poida equiparar á anterior a crise, por exemplo, nos indicadores de mercado de traballo ou nos indicadores de ingresos das familias. Polo tanto, hai que agardar aínda algúns anos máis ao ritmo actual de recuperación para poder falar de que estamos recuperados. Non temos aínda a renda que tiñamos antes do inicio da crise de 2007. Pero o que digo eu, si vamos agora sempre para arriba ou podemos albiscar que exista algunha baixada polo camiño? Bueno, hai riscos e hai incertezas, hai riscos e incertezas a todas as escalas, a escala mundial, a escala europea, tamén a escala española, o feito de que non teñamos neste momento pois un goberno constituído, dende logo non axuda a dar certidume á política económica, pero a probabilidade dunha recesión, de voltar a ir para atrás nestes momentos é moi baixa, é dicir, de logo en 2016 é completamente descartable que vayamos ter unha recesión en España e en Galicia, e eu creo que o mesmo podemos decir do ano 2017, que falta aínda máis, pero que tamén non hai motivos obxectivos para pensar que poidamos caer de novo nunha recesión. Por lo tanto, eu creo que nestes momentos toca unha mensaxe positiva, unha mensaxe optimista. Galicia ten crecido no ano pasado, no 2015, no 2014, pero ten crecido menos que no conxunto de España. A que se debe, na túa opinión, na opinión do Foro Económico, a que Galicia non se xa capaz de pechar esa diferencia, ese diferencial que hai entre España e Galicia nunca? Si, ademais que o ano pasado foi un diferencial moi grande, máis de un punto. Casi un punto. Máis de un punto, de feito, 3,2, 2,1, 1,1 puntos. Hai factores de demanda, factores que explican que en Galicia pois a demanda, as compras que fai a xente, a compra que fai as empresas, que fan as administracións públicas, pois foron máis tímidas, máis recatadas do que foron no conxunto de España. E sabemos todos que a economía no curto prazo ven determinada pola demanda, porque a xente vai a comprar, porque as administracións públicas demanden que as empresas invistan. E aquí, pois por diferentes motivos, a demanda estaba comportándose de xeito menos dinámico, menos expansivo. E logo as causas de sempre, causas estructurais, que teñen que ver pois cas feblezas que ten a nosa economía, pois un exceso de microempresas, certas dificultades para abrir nos mercados internacionais, unha vez que sacamos as empresas líderes, que contaminan os datos en positivo, como pode ser Citroën ou pode ser Inditex,
pero, xa digo, en xeral, o factor fundamental ten que ver coas expectativas, co que a xente se anima a comprar, e de feito o que está explicando por que agora estamos pechando esa fenda, porque o derradeiro trimestre de 2015 tivemos prácticamente a mesma taxa que de crecemento que en España, e no primeiro 2016 estaremos igual ou mesmo. É posible que Galicia adiante lixeiramente a España, é posible, aínda non temos os datos para certificalo. Ten que ver precisamente con que as familias empezaron de novo a consumir, a gastar, a facer as súas compras, e tamén hai que dicirlo, a Xunta de Galicia por fin ten un orzamento expansivo neste ano 2016, e isto dende logo vainos axudar, non? Fronte á contracción do ano 2015 anteriores, a Xunta por fin aceptou, asumiu que ten que expandir o orzamento todo o que pode. É que se non crecemos máis que España, directamente non vamos a ser capaces de pechar esa fenda que existe, non? O diferencial que cada vez é maior. Fala vostede das políticas que levou neste caso a Xunta nos últimos anos, que eran políticas máis cativeiras, máis de asustes, de recortes, un pouco baseadas nese mantra de que debido á débeda que teñen os países, en este caso Galicia, máis do 90% do seu PIB, todo iso, non se podía crecer, se dicía que non se podía crecer. Entón, os gobernos, sobre todo os gobernos conservadores, obviamente, apostaron por retrotraerse por esas políticas de asustes. A diferencia, por exemplo, do que aconteceu en Estados Unidos, foi un erro esas políticas? Terían que ter sido apostado por políticas expansivas hai xa anos, hai 3, 4, 5 anos? Bueno, isto é unha boa pregunta. Fíxate que España si fixo unha aposta pola política expansiva ao principio da crise, no ano 2009, 2010, o famoso Plan E, que aprobou Zapatero. Por lo tanto, España foi dos países que máis tirou do orzamento para expandir a economía, como Estados Unidos, ¿no? Hasta que hubo esa chamada de Merkel, claro, e dixo outro, me cueste lo que cueste e cueste lo que me cueste. Teño que facelo, non? E polo tanto, eu o que diría é que necesitamos políticas fiscais diferentes, pero a escala comunitaria. Hai países que poden permitirse expandir o seu gasto, rebaixar impostos, que poden facer políticas máis expansivas, pero España non. Nós non podemos facer iso, temos un problema co déficit, temos un problema ca débeda, podemos discutir o ritmo que vamos reducindo o déficit e a débeda, pero dende logo non podemos poñer riba da mesa políticas que expandan ou que aumenten o déficit ou que aumenten a débeda. De feito, Galicia cumpriu rigorosamente con todo o que se lle foi pedindo. O meu suizo foi unhas exixencias excesivas. Dos poucos que cumplimos. Dos poucos que cumplimos. Aí está Cataluña, por exemplo. Nós, as forais, porque teñen máis recursos que demais, en Madrid nalgún ano, pero Galicia é cumpridora, non? Entón, nese sentido, podemos discutir, eu discuto personalmente, que os obxectivos de déficit para as comunidades autónomas foron moi exixentes, pero é verdade que unha vez fixado ese objetivo, Galicia cumpriu. E para que serviu? Porque se un olla o que acontece con outras comunidades, Cataluña, que está a pedir fondo, non, do famoso FLA e todo iso, dice, o que cumple parece que non leva premio ningún, e o que incumple, ainda por riba, pois recibe todo o que precisa. Tes razón, pero en parte. Tes razón porque é certo que a goberno central está premiando as incumpridoras, pero non hai que esquecer que nestes momentos Galicia é unha das comunidades autónomas en España menos endebedadas. E no ano 2007 éramos das máis endebedadas. Eso que quere dicir? Que nós agora temos unha débeda, unha lousa tras nós que hai que pagar, que hai que ir pagando os xuros. É verdade que agora son baixos, pero en algún momento repuntarán. Hai que ir facendo as amortizacións desa débeda, e nós temos unha lousa que pesa moito menos que noutras partes. E isto permite que cando vayas facer o orzamento, a partida que dirixes a pago de xuros, pois é máis pequena que noutras partes, e polo tanto podes gastar máis noutras cuestións. Polo tanto, é verdade que o goberno central desactivou parte do castigo que leva a xente que se endebeda, porque te premia a través de outras vías, pero a realidade é que a débeda acumulada que temos nestes momentos en Galicia é menor que a que ten a meirande parte das comunidades autónomas. Igual veremos o efecto ao longo plazo, non, que sempre se acusa un pouco os políticos de actuar ao curto plazo, e o mellor, o bo de todo isto verémolo dentro duns anos, que onde teñamos eses orzamentos máis expansivos, asa máis posibilidade de investir, non, con eses orzamentos. Sí, o que, bueno, o importante é dicir que é certo que Galicia ten orzamento expansivo, pero un orzamento expansivo que sigue reducindo o déficit, é dicir, por que é expansivo? Porque aumentou os seus ingresos ordinarios, a recadación impositiva, as transferencias do goberno central. Polo tanto, eu creo que o comportamento de Galicia desde ese punto de vista é impecable. Outra cousa é discutir sobre si eses recortes foron ou non excesivos no eido autonómico. A nosa opinión é que sí, é que probablemente pois unha senda máis suave
para de recorte de déficit autonómico, pois tería sido máis inteligente, sobre todo pensando en que os grandes servicios públicos, sanidade, ensinos, servicios sociais de dependencia, están en mans das comunidades autónomas. Polo tanto, os recortes que se producen nese escalón son recortes que afectan moito o benestar das persoas, o benestar das familias, en igual dúbida. E logo, un orzamento expansivo de por si non di nada, di moito si se utiliza ben, porque que teñamos máis cartos ou podamos investir máis cartos, en función de onde investamos terá un efecto ou outro. Dende a perspectiva do Foro Económico, onde se debería invertir? Cal debería ser a política económica? Porque onte mesmo líamos que o peso industrial, o peso da industria no PIB autonómico era, me parece que 3 puntos menos que antes da crisis, algo así, que estamos a baixar o peso da industria dentro do PIB, e iso obviamente non é bo, sobre todo nun país que está industrializado como está, e que ten, como tamén en España, ten que fornecer a súa industria, ten que facer un plan de reindustrialización, entendo. Bueno, esta é unha pregunta realmente difícil, ¿no? Complexa, porque si non, estás entrando no núcleo da cuestión. Unha cousa é os orzamentos que se dedican a cada cousa e outro é como definimos en concreto as políticas públicas. Vou poñer un exemplo. Se agora mesmo pois facemos unha suba a todos os profesores de Galicia dun 10% do seu salario, obviamente os profesores vamos a estar moi contentos con esa suba, pero iso seguramente non redunde en ninguna mellora do ensino público se é unha suba que se dá a cambio de nada. Polo tanto, non só hai que falar de orzamentos, hai que falar de deseño de políticas públicas. Se o Foro fala de deseño de políticas públicas, dende logo temos que rediseñar. Hai moitos retos, non? Pero para nós os máis salientables son o demográfico, dende logo temos que redefinir as políticas neste eido, é complexo, temos un documento moi longo ao respecto que está na página web do Foro. Que lle pareceu a política de 100 euros por fillo durante, me parece que é un ano, que aprobou o goberno galego hai escasamente uns meses? Bueno, creo é suficiente? Que ou é un brindis ao sol? O teño escrito nas páginas do Foro de Vigo, onde son columnista, como sabes, o teño escrito, é dicir, creo que son medidas que, bueno, teñen sentido, porque o que fan é que as familias que temos fillos teñamos un mellor trato orzamentario fiscal que as que non teñen fillos, pero realmente iso como un incentivo a natalidade, en fin, creo que é nulo, non? É nulo. E creo que se queremos falar de promoción da natalidade, os 100 euros non van facer absolutamente nada. Outra cousa que queramos facer un mellor trato fiscal das familias que teñen fillos, que eu creo que hai que facelo este país. Eu creo que as familias as ten un pouco abandonadas, non? É dicir, cando miras as cifras do que gastamos, tanto gasto directo como reduccións fiscais, somos un país no que se promociona pouco, no que se apoia pouco as familias. Pero a natalidade é outra cousa. A natalidade ten que ver cas oportunidades laborais, ten que ver cos horarios da xente, ten que ver cos servicios que se dan ás familias, de garderías, de facilidades, ten que ver con que as persoas, as familias, concreten os seus desexos. Os galegos queren ter fillos. Cando ti lle preguntas aos galegos, as galegas, normalmente estas enquisas se fan ás mulleres, sobre cal é o número desexado de fillos, ao promedio 2. Pero logo non temos ningún en media. Somos dos máis baixos de Europa, de feito. Dos máis baixos, das rexións máis baixas de toda Europa. Me parece que Francia está en 2,01, unha tasa de reposición, e incluso ainda un pouquiño por arriba, mentres que Galicia nin tasa de reposición, 0,8, por baixo de 0,8. Eso, a pregunta é o maior risco que ten Galicia como país, incluso a nivel económico, que dentro de 40 anos sexamos un país de vellos? Sen dúbida, xa non só por o que vai supoñer de aumento de custes de determinados servicios públicos, senón porque unha sociedade máis avellentada é unha sociedade menos emprendedora. É unha sociedade pouco emprendedora, unha sociedade que está condenada a ir para atrás, a reducirse, a contraerse, non? Estamos falando de emprendedores no eido público, de definición de políticas públicas, de ambición no terreo das políticas públicas, pero, por suposto, tamén emprendemento nas empresas, emprendemento no sector privado. Unha sociedade avellentada, e isto é unha realidade, a medida que nos vamos facendo máis vellos, cada vez somos máis conservadores. O outro día escribía un artigo no que, collendo datos dun estudio da OCDE, demostraba claramente que o que lle preocupa a xente maior de 60 anos son as pensións e a sanidade. E o que lle preocupa a xente nova é o ensino e o medio ambiente. Claro, a xente nova o que lle preocupa é o futuro.
A xente vella o que lle preocupa é... Iso explica moitas cousas do comportamento político deste país, por exemplo. Claro, entón, a medida en que nos vayamos facendo máis vellos, a presión por ter unhas políticas públicas que conserven e non que se preocupan moito en fomentar, en xerar, pois eu creo que vai ser unha presión moi forte sobre os nosos gestores públicos. Polo tanto, o demográfico, para min, a carón do demográfico, eu poría o que ten que ver ca terra, non? Co uso da terra, paisaxe, uso da terra para as explotacións gandeiras, a agricultura, os montes, os lumes. Aquí temos un problema extraordinario, non? De monetarizarlo, de sacar un rendimento a terra, non? A terra, non? E logo resulta que estamos dándolle as vacas un penso que é carísimo e logo fai que os pobres gandeiros pois as contas non lle encaixen e non lle poden encaixar, é dicir, que é imposible, se tes que dar produce máis caro do que cobran. Produce máis caro do que cobran, acá ten que acabar vendendo pois as vacas, vender capital para poder manter a explotación, non? Polo tanto, para min o demográfico que ten que ver ca terra son dous aspectos fundamentais, non? E logo a emigración, non? Porque cando claro, ve que a terceira cidade de Galicia é Bos Aires, porque ten 200 e pico mil galegos, tamén explica moito, non? Do potencial da xeración perdida, da xeración que tivo que marchar, non? Está acontecendo en España agora coa crisis, pero parece que é un problema endémico do noso país ao longo de moitísimos anos máis. Totalmente. Non? Estamos a perder unha masa crítica non importante, xente moi preparada, e xente incluso non preparada, pero son traballadores, son o futuro do país, que tivo que marchar e non sabemos se volverán ou volven de vellos, non? Cando son máis conservadores aínda, non? Totalmente, pensa que Galicia, eu creo que a única rexión no nosa contorna pois pode ser Irlanda, non? Que teña tasas de emigración tan elevadas. Galicia, a mediados do 19, pois era moito máis do 10% da poboación española, ou se somos pouco máis non chegamos aos 6. Non hai ninguna outra comunidade autónoma que teña tanta xente emigrada, non hai ninguna comunidade autónoma que teña un censo de residentes ausentes, non? Que logo vemos nas eleccións a importancia que ten o voto no CERA, que ten o voto no exterior, porque ninguna comunidade autónoma experimentou ese fenómeno de emigración que experimentou Galicia, tanto para o resto de España como... Por lo tanto, un problema endémico e, desgraciadamente, pois nestes momentos tamén vemos que está a ocorrer. A chave está nas oportunidades laborais. As oportunidades laborais son a peza chave, pero fíxate que é unha pescada que morde a cola, no sentido de que se marcha xente nova que é máis emprendedora e menos opcións empresariais, e menos opcións empresariais, a xente nova que remata os seus estudos pois acaba marchando, non? Polo tanto, aí é fundamental o noso apoio que fagamos ás actividades